Como facían as nosas avoas o tecido do liño a partir dunha planta? O 25 de outubro poderemos comprobalo na tasca que organiza a Asociación de Mulleres de San Bartolomeu de Insua, nesta parroquia do concello de Vilalba. Será a 17ª edición deste encontro cultural e etnográfico que foi presentado no Pazo de San Marcos e que conta cun apoio económico da Deputación de 2.000 euros, ademais dunha exposición de traxes do Centro de Artesanía e Deseño. A tasca do liño moito máis con a celebración, eu creo que é estou convencido dele, un acto de memoria colectiva, de dignidade, de afirmación. Aquí non falamos só dunha fibra ou dun proceso artesanal, falamos dunha cultura, dunha identidade, dun xeito de vida que atravesa xeración tras xeración. Haberá dúas demostracións ao vivo da tasca do liño, ás 12 e ás 17:30. Donde as mulleres da asociación faremos a representación que se pode ver in situ e a que non se pode ver in situ será explicada. Despois, ás 13 horas, unha entrevista con Manuel Rodríguez Calviño, os espadeleiros do liño. Isto dos espadeleiros é un xeito diferente de limpar a fibra do liño, por iso traemos a este rapaz. Esta xornada tamén servirá para poñer en valor un oficio tradicional vinculado ás mulleres. Quero tamén destacar que sexa unha asociación de mulleres rurais a que leva tantos anos traballando e recuperando este patrimonio, pois tamén é algo importante e que, bueno, pois creo que ten moito mérito e, sobre todo, pois destacar esas labores que facían as mulleres tantas veces invisibilizadas, pois é algo que creo que é digno de destacar. Ademais da tasca, o programa inclúe un xantar popular, a degustación do cacho pola tarde ou actuacións de mestura de nete, airiños da freva e o grupo de baile O Xeito con verbena.